do Barjamano, non? Bueno, voltamos de novo, temos que pedir un poquinho de disculpas por este método de facer tantos directos, pero ao final non queda outra entre o dron, entre os paróns, o sistema que temos que estar utilizando aquí en Taboada ten que ser este, por lo tanto, bueno, simplemente reiniciar, buscar outro directo, darlle o play e volver a estar en directo, en emisión en directo. Tiñamos a Jacobo Senín, Quique, a verdad que, bueno, sempre contando un montón de cousas, con ganas de falar ainda máis, de contar cousas que dicíanos, bueno, non se pode contar, e digo, bueno, pois entón vamos deixalo por outro momento. Jacobo, a noticia que nos deu, creo que a noticia que temos que sacar é que vai facer toda a temporada 2026 aquí en Galicia. Sí, ao final ter a Jacobo presente en todas as citas do Campeonato Galego de Montaña e sempre un aliciente tanto po público, pos espectadores, como para o resto de pilotos, non? Porque ao final é un dos pilotos referente ahora mismo, o piloto referente na montaña, podríamos dicir un símil que é o Víctor Senra, non? Da montaña, dicíamolo onte, non? Porque o pluricampeón xa, pluricampeón, sí, galego de montaña. Que non sei ahora mismo de memoria cantos títulos ten Jacobo Senín, pero bueno, sí que é verdad que campeón galego Quique, con outra función tamén moi importante, que ti mesmo lle preguntabas, que é desarrollador de esos neumáticos, traballando man a man con Ander Vilariño. Así é, non? Tiña xa, bueno, ganas de poder saber da súa boca, non? Como é, pois, un pouco ese traballo que están levando en Hoosier, que é unha nova marca de neumáticos que chegou fai non moito á montaña, e, bueno, el mismo nos decía, non? Que é un neumático que cada vez está máis cerca do que queren conseguir, non? Que é un símil con, digamos, con Avon e Pirelli, e bueno, comentaba Jacobo que a verdad que é un placer para el poder ser o piloto que desarrolle esa marca de neumáticos, e el mismo decía, non? Que pouco a pouco van chegando a ese punto que queren de traballo do neumático. Así é, xa temos a Abraham en línea de saída, o piloto ourensán que baixaba depois dese percance de Jelko Álvarez, pois baixaba de novo a esta línea de saída para afrontar esta manga de entreos, así como Jacobo, os dous últimos que van tomar saída. Non sei se temos algún tempo, que nos despedíamos a anterior conexión, se temos algún tempo novo. Habíamos dito o último tempo de Jesús López cun tempo dun 37.420. Non temos tempo para Manuel Rey, non sí. Nos sale na lista de tempos, descoñecemos si non o temos aquí, sin embargo non sabemos se vai baixar ou non. O que si temos xa en línea, en posto disposto, é o piloto de Ourense, o piloto Abraham Vázquez, que si coa súa sella xa está en línea de saída, pero sí que nos falta pois saber se Manuel Rey completou o trazado ou neste caso seguramente non, pois baixe de novo a esta línea de saída. O que si dice que temos que agradecer, Quique, sobre todo xa na nosa espalda, é que pouquiño a pouco pois vai desaparecendo totalmente a néboa, aparece xa o sol, sube un pouquiño a temperatura aquí en Lugo, en Taboada, donde se marca o inicio deste campeonato Montaña Xunta de Galicia de Circuito Internacional Montalegre 2026. O que fai é que, bueno, hoxe esperabas un día tamén non tan caluroso como onte, senón un poquinho máis nublado. Temos que descartar principalmente ou inicialmente que hai algún tipo ou amago de chubasco, que eso sí que complicaría moitas cousas, Non ten pinta, non? Eu creo que co paso das horas, bueno, ben na primeira oficial como na segunda, penso que van ser condicións óptimas, cunha temperatura máis agradable quizás que onte, non con tanto calor, e iso facilitará, non, que as monturas rindan mellor, porque ao final cunha temperatura máis suave, digamos, sin tanto calor, os motores sempre rinden máis. E veremos, non, porque seguimos tendo a incógnita que nos decía Jacobo, non, que foi onte, foi moi cauto. De feito, decía que o tempo salientaba, non, o tempo que ten aquí, que ten o récord da subida en un 26.908, e veremos, non, porque eu, se tuvera que apostaría que sí, que é probable que o baixe, incluso me atrevería a decir que hasta 24.
dos segundiños, penso que é factible. Vamos a ver como transcurre, pois, neste caso, as dúas mangas oficiais, como el mismo decía, tomándose as cousas con moita calma, con moita tranquilidade, bueno, pois sin ningún tipo de presión, non? Al final, pois é o claro favorito, seguramente faga bo os pronósticos. Estaba vendo ahora, pois, mentre estamos nesta línea de saída, todo o mundo, pois, intentando xa que este todo ok, poder completar esta manga de adestramentos, pois, algún, bueno, pois, piloto copiloto que, neste caso, de rallies de Galicia, miramos a David Míguez, o copiloto de Luis Vilariño, que vamos chamar un momentiño, porque sempre nos gusta de outras especialidades telo con nós, a ver que nos conta moi rapidamente, mentre non toma saída Bran, porque sempre nos gusta ter de outras especialidades, neste caso a David Míguez, o copiloto de Luis Vilariño, que vamos telo aquí, collemos o micro. Hola David, acercámonos aquí a subida a Taboada, porque, bueno, outra especialidade que tamén sempre gusta, non? Que sabemos que ti estás no mundo do rally, pois sempre gusta acercarse e disfrutar un pouco das subidas, non? Pois así é, aquí estamos, disfrutando dun día de automobilismo. Como ben sabedes, ademais do meu labor como copiloto no campeonato de rallies, tamén estou dentro da xunta directiva da Federación Galega de Automobilismo. Son representante da federación dentro da provincia de Lugo, entonces, pues, bueno, na medida do posible me apetece estar nas pruebas que se disputan aquí en Lugo e máis nunha subida mítica como esta de Taboada. Iso che vai dicir, David, a verdad que, bueno, pois desde ese 2023 que recuperamos a subida a Taboada, abrindo o campeonato, que sempre é un privilexio, pero a veces unha responsabilidade abrir o campeonato. Totalmente, pasan todas as especialidades. A primeira carreira é a que marca un pouco o fío do que vai ser a temporada, a nivel de inscripción, a nivel de competitividade. Entonces, pues, bueno, digamos que o punto clave, sobre todo é a proba que todo o mundo estamos esperando, pois tanto os aficionados, pues hai ganas. Sí, hai moitas ganas, evidentemente, os aficionados, os pilotos, os participantes, o momento no que as monturas están perfectamente preparadas para iniciar a tempada. E, bueno, pues aí, donde se estrenan moitas veces novas monturas tamén. Entonces, pues, temos o caso de Jorge Pérez Alonso, que está estrenando pues, un vehículo, bueno, simplemente espectacular, non? Que podemos estar vendo para él, ainda que sea apagado, totalmente. Eu onta noite estaba vendo, onte que non pude vir onte pola tarde, entón a noite revisando as redes sociales, as redes de Jorge, pues sí que me quedo alucinado. O sea, solo únicamente vendo nas fotos a través de das redes sociales que vai colgando Jorge me apasiona. E hoxe, pues, evidentemente, había que estar aquí, o sea, intentar estar aquí. O que sí temos que estamos dicindo, no, dar as gracias polo seu trato e polo seu traballo tanto a Miguel Ratón como o seu equipo, que diría Taboada, con unha subida e un trazado espectacular, diferente, con eses primeiros metros en baixada que o fan, bueno, pues la verdad que unhas imaxes espectacular. Como digo, as que diría Taboada, que desde 2023 colleu de novos mandos desta subida, traballando arreo, cada incidencia solventando no menor tempo posible. Por lo tanto, creo que te sumas, non? Esa felicitación a Escudería Taboada e a Miguel. Totalmente, a Miguel, a todo o equipo da Escudería e en general a calquer organizador, que ahora mismo estábamos con Alfonso Viana, un dos máximos responsables do que foi da Escudería Chantada, falando desto precisamente, do mérito que ten toda esta xente que voluntariamente organiza este tipo de veces a costa de pasarse malos momentos, porque non todos son alegría. Moitas horas complicadas. Moitas horas, moito tempo quitas a teu tempo libre, a tua familia, para facer isto, para que sexa nunha prova de montaña, nun rally, pois podamos facer o que nos gusta a todos os deportistas que competir. E evidentemente é algo que non vai ser que me pero que estamos ese tipo de xente, porque cada vez é máis difícil para falar con Alfonso, é difícil que encontrar xente que voluntariamente se levante, ou sea, que traballe meses arreo para poder levar a esto, sacar presupuestos, quitar tempo da tua familia, do teu. Entonces, tanto a Miguel como todos os membros da escudería, como calquer organizador, para min os máximos respetos. E de feito, pues, bueno, desde que estou dentro da xunta directiva da federación, empecé a conocer esta outra parte, que muchas veces o que hai por detrás, que a veces non se sabe, non? A veces é polo casco de correr, que maravilla todo, pero hai un traballo moi importante por detrás. Eso é, eu sempre tuve na parte do participante, e ahora a veces estamos dentro dun rally. O sea, a semana pasada estamos en Noia,
cando hai certas cousas moitas veces dentro dos participantes non chegamos a entender, joder, e isto por qué? Por qué, non? O por qué? Por que nos teñen aquí parados aquí? Bueno, pues, eu sempre digo, unha das miñas mellores experiencias foi haber feito o Campeonato Galego fai 2 anos de coche cero, escoitando como funciona unha emisora, como funciona un director de carreira. O interior dunha prova. Sí. E algo que todos, en algún momento, calquer participante debería ser consciente, moitas veces antes de levar a voz, porque ao final cando algo se toman as decisións que nos perjudican, todo o mundo, a nadie lle gusta, pero deberíamos todos conocer, calquer participante, como funciona unha organización por dentro. Xa a última, David, non che roubo máis tempo. A nivel deportivo empezaste o campeonato fantástico con Luis, a verdad que uns resultados moi bons. Volvemos a terra lucense, neste caso a Mariña dentro de uns días prácticamente. Así o fin de semana entre o 7 e o 10 de maio xa temos o Rally Mariña Lucense. Simplemente, pois, inicio, bueno, fantástico. Redondo, o sea, a mí, eu creo que eu este ano, todo o mundo sabe que tiña ganas de dar un pasiño ao lado, no? Sí, eso limos nos teus redes sociales, que certo, igual será momento de dar un paso ao lado, pero está compensando, que lle dixen a Luis que buscara copiloto, porque este ano pues, non me apetecía, me apetecía dar un pasiño ao lado, implicarme tamén un poquinho máis que a federación e botar unha mão, pues, estar en aspectos federativos. Luis non buscou a nadie. A principios da temporada el sabía que a mí me facía ilusión competir no rally da miña casa, que era o Cocido, e dixenlle, bueno, pues mira, Cocido e Noia é un rally que Noia tamén, con la afición tamén non podía estar, entón dixenlle que Cocido e Noia ia estar. E a partir de aí ele tamén se iba a plantexar a súa temporada deportiva en función dos resultados. Os resultados foron moi bons, e bueno, pues, no Mariña eu non vou a poder estar por cuestións personales, estará Néstor Casal con Luis, pero a miña idea é estar de volta en Pontevedra, e bueno, pues ben, con moitos ánimos e super contentos Pois, David, a seguir disfrutando tanto no lado competitivo no lado federativo, e xa arrancamos de novo, que xa escutamos o motor de Abraham, por tanto, seguir disfrutando tamén desta subida tabuada, e vémonos nas carreiras. Nos vemos, gracias a todos. David Míguez, o copiloto Luis Vilariño, tamén no ente federativo nesta provincia de Lugo, e como digo, xa temos a ruxir de motores de novo, neste caso pois a Abraham Vázquez, que vai tomar saída nesta primeira manga de estramentos para completar, como digo, esa manga. Xa temos algún dato máis, Samuel. Xa sabemos por que non baixou Manu Rey. Tuvo unha pequena avería nesta manga de estramentos, entonces, pois, bueno, quedou apartado, e a avería non lle pasou nada, e por iso non retomou a salida. Pois xa temos ese dato, porque Manu Rey, que non chegaba á liña de meta, tampouco os notemos aquí na saída. Al final confirmábase esa avería, e saída para Jacobo Senín, que sí que aos que diría estradense, o piloto da nova NP01, que pois xa toma contacto co asfalto nesta primeira manga de estramentos, a cal pois agora, cando teñamos os seus tempos, daremos por finalizada. Vemos a Jacobo afrontando con ganas esos primeiros metros no dron de Gubi Social Media, con Julio controlando ese dron. La verdad que a aceleración é bestial da nova NP01, pero Jacobo notase que estaba tempo parado, que tiña ganas de dar gas, porque saiu dando gas, pero de verdade, A verdad que desde fora unha pasada, unha chulada, non? Mirar un coche destas características competindo en Galicia, non se vella nada doado, non? Levalo a velocidade que o leva Jacobo, requiere, como el dixo, non, unha adaptación, e bueno, miraremos a ver do que capaz nesta xornada de domingo, pero bueno, a verdad que é unha barbaridade a potencia que ten este vehículo. Tempo xa para Ourensán, para Abraham. Coméntanos, Quique, o tempo para o piloto da Osella. Un tempo de 1:36.772. Bueno, tempo de Abraham 1:36.772 para él, e xa esperando, pois, neste caso, o tempo de Jacobo Senín, que será o que cerre esta primeira manga de adestramentos. Teremos un pequeno receso e xa iremos coa primeira manga oficial a continuación. Temos tempo xa para Jacobo Senín nesta manga de adestramentos, con un tempo de 1:30.952. 1:30.952, un tempo bastante parecido
o que facía onte na segunda manga oficial, a que corría. Por lo tanto, bueno, Jacobo un gran tempo, tempo referencia lógicamente, pero bueno, con calma, pois o récord do ano pasado 26 aínda está un poquinho lexos, esos 4 segundos. Por lo tanto, bueno, esperar esas dúas mangas oficial. Non sei se algo máis, Quique, depois repasaremos esas clasificacións, vamos a facer un receso para que ese dron tamén se poida cargar a batería e, como digo, a continuación vamos ter a primeira xa manga oficial, que aí se que, como suele decir, fogo real, donde contan os tempos sí o sí. Vamos a ver si podemos ou temos tempos da categoría de regularidade, se che parece. Sí, temos que nos queda un poquinho por dar. A regularidade temos un poquinho esperando que se completen as mangas para dar esas clasificacións, pero xa tes por aí ou podemos temos a clasificación provisional da primeira etapa, podemos facer así xa temos unha idea. Lidera nesa primeira xornada Fernando Ferreiro Fontao con unha puntuación total de 3.267 puntos, seguido de Abel Yáñez con 6.231 puntos, terceiro Darío Amorín con 6.632 puntos, cuarto Alfonso Cabral con 6.853, quinto Manuel Ángel Díaz con 15.641, en sexta posición Cristian Castro con 20.435. Salientar que tamén as posicións de podium se van vender caras, posto que o terceiro do segundo está tan solo 400 puntos e a súa vez o cuarto do terceiro a 200. Estaremos atentos a como se desenvolven estas dúas mangas oficiais e recordar que teñen unha manga para descontar, que é entendible que vai ser a que máis puntuación teña. Veremos a ver como acaba esta clase de regularidade. Pois así, aquí que unha vez visto esa regularidade, unha vez que xa temos a todos os participantes nesa línea de meta, nese parque de traballo donde se encontra na subida a Taboada, na línea de meta, damos, como digo, por finalizado esta primeira manga de adestramentos do domingo, para dar paso, non sei se tes un comunicado de última hora que nos pode decir antes de despedir, porque estabas lendo sí, vamos... o Sportity da Federación, donde podemos ver ese comunicado da Federación Galega de Automobilismo. É algo que, bueno, pode ser tamén un pouco de sentido común, non? Vamos a recordar ya a todos os participantes dos monoplazas e dos carcross, non? Que según o reglamento xeral do campeonato, no seu artículo 13.4.7 recolle claramente que nas baixadas teñen que baixar correctamente abrochados, co casco posto, cumplindo as normas que llevan dicindo os organizadores. Simplemente deixar ese apunte. Emplazamos a todos os aficionados a que nos volvan a escutar nesta primeira manga oficial do domingo. Vamos tomar un receso, cargar pilas, cargar folgos e ver como se desenrola esta primeira manga oficial. Así aquí que, despois desa puntualización donde, como sempre, a seguridade é innegociable, eso sí que non hai nada que decir, é o primeiro, puntualización feita, e, como dis, damos por finalizado esta primeira manga do xornada do domingo, o solciño xa pegando gustosamente na nosa espalda. Empezamos a todos e a todas a que estedes aí na primeira manga oficial, o que sería a terceira manga oficial, primeira manga oficial desta xornada do domingo, aquí, a 13ª subida a Taboada.